Bueno, boa tarde a todos e a todas. Primeiro, perdonar pola afonía, pero son cousas da climatoloxía tamén. Vamos a empezar o pleno ordinario, o último pleno ordinario do ano. O primeiro punto é a aprobación se procede das actas anteriores. Se non hai ninguna observación, dámola por aprobada. Punto número 2, expediente 687 do 2025, que é a actualización das ordenanzas fiscais polo IPC. Ten a palabra María. Hola, boa tarde a todas. Efectivamente, este segundo punto da orde do día fai referencia pois a unha actuación de trámite para dar cumprimento ao establecido pois do incremento segundo o IPC das diferentes taxas e prezos públicos, pois coa intención de manter unha relación equilibrada entre o ingreso e o custo pois dos servizos regulados por estas ordenanzas fiscais. Facer unha observación que saiu a conta na Xunta de Portavoces, que nesta relación de ordenanzas fiscais actualizadas se exclúe a ordenanza do lixo, dado que ven de actualizarse o seu custo recentemente e se considera pois que neste período non procede un novo incremento. Juan. Ben, nada, non temos nada que dicir a favor de... Se aumentan os custos, pois teñen que aumentar os ingresos para mantener os orzamentos acordes e equilibrados. Belén. Nada, no noso caso, pois exactamente o mesmo. O sea, foi algo falado na comisión informativa, preguntado as dúbidas que había. Por a nosa parte non temos nada máis que decir. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto número 3, expediente 870/2023, Política de Seguridade, Oficina Técnica de Ciberseguridade. María, se queres explicar algo? Nada, simplemente clarificar novamente que se trata dunha actuación de trámite. Realmente estamos falando dunha actualización que, tal e como se sinalaba na anterior aprobación no ano 24, aprobamos unha serie de regulamentos e xa se observaba que procedería a modificación ante calquera cambio da normativa ou necesidade. Neste caso, pois deriva de unha modificación da norma. Neste punto, o que procede é nomear a órgano decisorio que terá carácter de comité. Na anterior, o que se designaban eran os roles de responsabilidade e os perfís, e nesta ocasión o que se pide é que eses roles xa designados con anterioridade, pois se lles dé a categoría de órgano decisorio que se nomea como comité e, polo tanto, actualizar o que é a nova política, que o que fai é adecuar a redacción xustamente no punto no que antes facía mención de roles de responsabilidade e as súas funcións, que agora pasa a ser nomeado co carácter de comité. É un documento técnico que se axusta pois á normativa estatal e que realmente a descripción do texto pois ben dada, e é simplemente pois facer esta pequena modificación pois para dar cumprimento ao establecido. Juan. Nada, a favor, cambiar a normativa hai que adaptarse. Belén. Por a nosa parte o mesmo, xa explicada na comisión informativa, a causa e non temos nada máis que decir. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto número 4, declaración institucional por un tren do século XXI para Ferrolterra e o Mortegal. Neste punto, eu quería agradecer a presencia aquí de dúas portavoces do Foro polo Ferrocarril, que é Esperanza Piñeiro e Xulia Díaz. Na comisión informativa chegouse ao acordo por unanimidade de respaldar a declaración institucional, a mesma declaración institucional que se aprobou xa noutras institucións na comarca, mancomunidade e concellos da comarca. Cedolles a palabra para que fagan lectura da propia declaración institucional.
E facer un chamamento desde o Concello á asistencia da xente á manifestación do domingo. Boa tarde, noite, grazas. Foro Cidadán polo Ferrocarril, declaración institucional, un tren do século XXI para Ferrolterra, Eume e Ortegal. A unidade dos diferentes actores públicos ferroláns e galegos decidiu a presentación ante o Goberno de España das demandas por un tren do século XXI para as comarcas de Ferrolterra, Eume e Ortegal. A cidadanía xa se está mobilizando e reclamando o dereito de que esta comarca non sexa permanentemente excluída da modernización do transporte ferroviario ambiental e socialmente sostible. Non merecemos nin máis nin menos que outras zonas de Galicia. A conectividade dos territorios ás redes de transporte é hoxe en día máis que nunca unha necesidade. Vivimos nunha sociedade en continuo movimento onde a mobilidade de persoas e mercadorías é fundamental para conseguir unha sociedade ben estruturada e permitir o desenvolvemento económico e social e a xeración de riqueza. No actual contexto de crise enerxética e climática, o ferrocarril é o medio de transporte máis idóneo porque non depende exclusivamente de combustibles fósiles. Europa aposta polo tren tanto para o movimento de persoas como de mercadorías e tanto nos servizos de proximidade de áreas urbanas como nos servizos regionais de longo percorrido e alta velocidade. Neste contexto, resultan cada vez máis preocupantes e inxustas as grandes carencias que as comarcas de Ferrolterra, Eume e Ortegal padecen en materia ferroviaria. As deficiencias das infraestructuras ferroviarias, a escaseza de servizos e tempos de viaxe que non son competitivos, debuxan un panorama moi negativo para a nosa comarca, o que implica unha dependencia cada vez maior do transporte por estrada para a mobilidade de persoas e mercadorías. O diagnóstico que realizamos da situación actual é o seguinte: Ferrol está excluído do eixo atlántico ferroviario de alta velocidade. Ferrol está deficientemente conectada ao resto da rede ferroviaria galego. Ferrol uniuse á rede ferroviaria galega a través do tramo Ferrol-Betanzos-Infestas que se empezou a construir a finais do século XIX e finalizouse na segunda década do século XX. Unhas características técnicas que non se adaptan ao contexto actual con curvas de radio pequeno. O trazado está sen dobre vía, sen electrificar, en algún tramo aínda existen travesas de madeira. Ferrol é a única das 7 grandes cidades galegas sen plans para a chegada da alta velocidade. Os servizos de proximidade que existen en Ferrol son de Renfe anchométrico e presentan un elevado número de deficiencias. Os únicos servizos de proximidade que se prestan en Galicia son os que opera Renfe anchométrico, antiga FEBE, entre Ferrol e Ortigueira, cun deterioro paulatino ano tras ano. A falta de investimento importante en infraestructura, un material rodante escasamente fiable, con avarías constantes e unhas frecuencias mellorables, fan que o servicio sexa deficiente. A conexión da dársena portuaria de Ferrol, interior e exterior, non está integrada no corredor atlántico europeo de mercadorías. O transporte ferroviario de mercadorías na comarca e no porto de Ferrol está limitado polas características da liña entre Ferrol, Betanzos, Infesta, Lugo. Ferrol e a súa comarca foron sistematicamente marxinados nos investimentos importantes ferroviarios. Unha vez exposto o anterior, queremos concretar e exixir o seguinte:
Instar ao Goberno do Estado da maneira inmediata restituir as frecuencias e horarios entre Ferrol e A Coruña que existían ata o 9 de xuño, incluindo a relación directa con Madrid e o incremento das frecuencias entre Ferrol e A Coruña para cumprir as necesidades de mobilidade da cidadanía. Isto conleva o aumentar o número de unidades para poder realizar un servicio ferroviario eficaz e eficiente, que non haxa vehículos de Renfe ociosos, podendo prestar servizos. Instar ao Goberno do Estado a iniciar este ano 2025 o estudio informativo para a modernización da infraestructura ferroviaria entre Ferrol, Betanzos, Infesta, A Coruña, para que sexa unha liña do século XXI, que permita a integración da comarca de Ferrol co resto da rede ferroviaria galega e co exterior, onde se contemple a rectificación de curvas, renovación de túneles, duplicación de vía, electrificación, puntos de cruzamento para mercadorías de 750 metros, como exixe a Unión Europea, e a súa inclusión no corredor atlántico tanto de viaxeiros como de mercadorías. Dito investimento ten que supoñer reducción considerable dos tempos de viaxe para que sexan competitivos con outros modos de transporte e o vehículo privado. Terceiro, instar ao Goberno do Estado a resolver este ano 2025 as alegacións ao proxecto de construción do bypass de Betanzos Infesta e iniciar este ano a redacción do proxecto. Instar ao Goberno do Estado a mellora e modernización da infraestructura e servicios de proximidade entre Ferrol e Ortigueira. O tren de vía estreita non pode continuar cun proceso de degradación progresiva, dado que é vital para a vertebración de todo o norte de Galicia entre Ferrol e Ribadeo. Quinto, instar ao Goberno do Estado a creación dun servicio de proximidade ferroviario entre Ferrol e A Coruña. Trátase de vertebrar da forma máis eficiente un espazo urbano onde residen máis de 600.000 persoas que permita unha mobilidade sostible, creando unha auténtica alternativa de transporte. Sexto, instar ao Goberno do Estado a intermodalidade nos diferentes modos de transporte, crear unha rede de transporte comarcal onde estean incluídos todos os modos de transporte colectivos existentes, trens de proximidade, trens regionais, autobuses urbanos e interurbanos, taxis, con horarios e tarifas integradas. Esta rede de transporte supoñería a transformación das actuais estación de tren e autobús de Ferrol nunha única estación intermodal máis moderna e funcional. Por iso é necesario a asignatura este ano 2005 do Convenio de Construción da Estación Intermodal entre a DIZ, Xunta de Galicia e Concello de Ferrol e revisar o número de apeadoiros en toda a liña para que poidan cumprir a función de accesibilidade adecuada, mellorando o acceso e que toda a poboación beneficiese dos mesmos. Sétimo, instar ao Goberno do Estado a integración do porto exterior e interior na rede ferroviaria moderna, inclusión do porto exterior e interior na rede básica transeuropea do transporte RTT de transporte ferroviario de mercadorías xunto cos tramos Ferrol, Betanzos, Infesta, Lugo, Monforte de Lemos para un maior desenvolvemento industrial e económico da comarca. Oitavo, instar a Xunta de Galicia a solicitar o traspaso dos medios e servicios de viaxeiros por ferrocarril para a xestión ferroviaria dun verdadeiro servicio de proximidade á Comunidade Autónoma de Galicia, como existe noutras comunidades autónomas, dado que non hai impedimentos legais para iso, o que suporía unha xestión máis próxima tanto para a Administración como para a cidadanía. A transferencia das competencias debe incluir previa e necesariamente o compromiso do Goberno central de rematar todas as obras pendentes, o traspaso de material e a financiación necesaria. Novena e última, instar ao Goberno do Estado a impulsar as actuacións necesarias
para garantir a chegada efectiva da alta velocidade ferroviaria ás cidades de Ferrol e Lugo, asegurando a súa plena integración no eixo atlántico de alta velocidade. Foro Cidadán polo ferrocarril. Moitas gracias, Xulia. Pois, como decíamos, esta declaración institucional foi acordada na Xunta de Portavoces, na Comisión Informativa, por unha cuestión puramente de formas. Procedemos a votala. Votos a favor? Pois apróbase por unanimidade e facemos desde aquí un chamamento á cidadanía a asistir o domingo á manifestación e a todo o que saia deste movimento cidadá para unha reivindicación que é básica para toda a comarca. O punto número 5, declaración institucional polo 25N, a palabra Mari Carmen, tamén me parece que houve acordo na Comisión Informativa. Sí, na Comisión Informativa valorouse que o texto que se presenta fora por acordo unánime dos tres grupos que conformamos a Corporación Municipal. Vou a pasar a dar lectura de xeito sintético e resumido do texto, facendo fincapé en que estamos nunha cadea de aniversarios, dado que neste 2025 fanse 18 anos da aprobación da Lei Galega contra a Violencia Machista, unha lei pioneira e con elevada altura de miras, que desde entón hai que recoñecer que se produciron melloras, avances e que se puxeron en marcha recursos importantes, pero tamén hai que recoñecer igualmente que non é suficiente e que, falando de que hai 18 anos de aprobación desta lei, pois hai aspectos moi importantes que aínda están sin desenvolver e que resultan fundamentais pois para unha adecuada atención das mulleres vítimas da violencia de xénero e tamén das súas crianzas, como pode ser a atención psicolóxica na atención primaria, a activación pois de axudas económicas para vítimas de agresión sexual, un reforzo do financiamento e da actuación de persoal dos centros de información ás mulleres, ou a implementación dun plan de educación afectivo sexual ben integrado no ensino público. Do mesmo xeito, temos que facer referencia que o Consello de Contas publica no verán un informe de avaliación das políticas públicas da Xunta en materia de violencia de xénero relativas ao período 18-22, un informe que sinala seguramente a senda a seguir para mellorar a cobertura que se ofrece a estas vítimas e que fundamentalmente incide en dúas cuestións, que son a financiación, a dotación de recursos económicos, pero tamén de persoal, e a importancia de que aqueles recursos que están orientados á atención a vítimas de violencia machista ou dentro do mesmo paraugas, pero que hai que mencionar especialmente a violencia sexual, deberían de ser de xestión directa, íntegramente públicos, para garantir unha axeitada calidade. Neste 2025 cúmprense tamén 30 anos da Declaración de Beijing, na que se recoñecía internacionalmente que a violencia de xénero é un obstáculo para o logro de obxectivos de igualdade, desenvolvemento e paz. Unha cuestión que é fundamental, dado que se hai 30 anos tan claro estaba, vivimos hoxe un contexto no que se están normalizando posicións negacionistas desta realidade.
Polo tanto, temos que aseguramos nesta declaración que a violencia machista é unha realidade incuestionable e que constitúe un problema de dereitos humanos e o principal problema da vida das mulleres e, polo tanto, as institucións deben reaccionar reforzando recursos e servizos públicos. Din os datos que no 2024 foron asasinadas, segundo as estadísticas oficiais, 5 mulleres na Galiza e que hai hoxe máis de 6.000 casos activos en Biogen. E no que vai de 2025 houbo varios feminicidios e intentos de feminicidio na Galiza. Por todo isto, a Corporación Municipal de San Sadurniño denuncia que o negacionismo da violencia machista é unha forma de violencia machista e reafirma o seu compromiso coas políticas de prevención, educación e sensibilización e coa prestación de servicios para o acompañamento e asesoramento das mulleres vítimas de violencia machista e as súas crianzas. E ao mesmo tempo, nesta declaración institucional, solicitamos á Xunta de Galicia que atenda ás recomendacións emitidas polo Consello de Contas no seu informe de fiscalización das actuacións para a prevención integral de violencia de xénero na comunidade autónoma no período comprendido entre 2018 e 2022, contribuindo a unha rede pública de servizos que permita afondar na prevención e na atención a mulleres vítimas de violencia machista, destacando polo impacto que está a ter no noso territorio o impulso dun novo marco regulamentario e orzamentario que incremente a súa contribución para os centros de información á muller, co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega de CIN, facendo especial énfase na creación destes centros naqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existen ou están sobrecargados. Impulsar a fixación de ratios mínimas de persoal e favorecer a contratación a xornada completa como mínimo de todo o persoal que sexa obligatorio para a acreditación de CIN. Asumir, mediante xestión pública directa, os centros de crise 24 horas para a atención de mulleres vítimas de violencia sexual e blindar a prestación deste servizo con cadros de persoal suficientes para garantir a atención presencial, así como aprobar para a súa posta en marcha no ano 2026 unha axuda periódica específica para vítimas de violencia sexual. Queremos instar tamén ao Goberno do Estado a creación dun xulgado específico contra a violencia machista en Ferrol coa maior celeridade e manter o compromiso por parte do Concello de San Sadurniño de desenvolver cantas actuacións na marxe do noso ámbito competencial sexan necesarias na defensa dos dereitos das mulleres e de xeito específico das vítimas de violencia machista. Se quere facer unha boa intervención, pasamos a votar. Votos a favor. Aprobase por unanimidade. Punto número 6, a dar conta do esforzo fiscal, período medio pago a proveedores, execución trimestral de orzamentos, está no expediente de dar conta. Punto número 7, dar conta dos decretos 422 ao 545. E antes de pasar ao turno de rogos e preguntas, se hai algunha moción vía de urxencia, se non pasamos ao turno de rogos e preguntas, algún rogo, algunha pregunta. Luís. Hai unha noticia aí que ibais emplear 17.000 euros en unha auditoría para que permita mejorar a eficiencia de la recogida da basura. Quería saber un pouco a que se refiere isto que vais a hacer con este... Que íbamos? Emplear 17.000 euros en unha auditoría que permita a eficiencia de la recogida de basura. Pois estáse facendo ese traballo técnico que é financiado pola Xunta, está financiando a Xunta prácticamente todos os concellos galegos, porque é unha cuestión necesaria, é dicir, para actuar con certo rigor. Primeiro que hai que ter un diagnóstico o máis real posible do que se deposita ben e mal nos contenedores. Entón, en función do traballo técnico ese, darános unhas pautas de intervir dunha maneira ou outra. O que se está facendo é a caracterización do lixo nos contenedores todos en función do resultado ese, que é un resultado que próximamente teremos, pois hai que actuar. Pero que se fai? Analizas os contenedores. Unha caracterización é vaciar un contenedor e determinar o porcentaxe de lixo que vai ben e cal vai non, e cal non vai ben, en función tamén de varias cuestións, non? É dicir,
supónse que en zonas máis apartadas que só hai o mellor un contenedor, supónse que vai máis mal seleccionado, pero o mellor resulta que non é así. O mellor resulta que vai máis mal seleccionado en zonas máis urbanas. Entón, para actuar con algo de rigor técnico, hai que facer ese traballo, é necesario. Son os traballos que está financiando a Xunta, entre outras cousas, porque entre todos, o sea, todos os concellos, temos que reducir o lixo que se manda. Entre outras cousas, porque a Xunta está multando porque parte do lixo, un porcentaxe alto do lixo, vai para queimar ou para enterrar. Entón, o que hai que fazer é reducir para que vaya menos cantidade para queimar e enterrar. Entón, canta menos cantidade se envía ás plantas de Sogama, menos cantidade hai que enterrar ou queimar, non? Entón, basicamente, en líneas xerais, é do que se trata ese traballo, non? Facer unha auditoría para mirar o que está dentro. A ver, logo, se tomarán alguna... en realidade, o que auditoría é un estudo. Entonces, para ter datos fiables e un coñecemento riguroso de como estamos tirando o lixo, unha vez que se sepa, unha vez que se sepa, o que se vai a facer son accións de sensibilización, se vai a valorar como hai que distribuir tamén os colectores, pois un paquete de medidas que contribúan a que o fagamos mellor e tamén saber en que zonas e lugares hai que incidir con máis forza nestas medidas, porque o que di Secundino, igual resulta que pensamos ou creemos que hai zonas nas que se está facendo peor e unha vez que teñamos o diagnóstico, pois detectamos que hai pois determinados lugares nos que é necesario pois incidir con máis sensibilización, facer accións de máis cercanía. Igual hai que facer accións de sensibilización pois por barrios, por exemplo. Hai que saber si o factor dos colectores dispoñibles ou a súa situación inflúe en tirar o lixo dunha determinada maneira, ou tamén detectar pois se hai malas praxes estruturais pois que temos que corrixir. Pero, efectivamente, facemos este estudio para continuar con medidas que nos axuden a reducir pois lixo que non debe ir nos colectores, a fomentar que a xente se pare mellor, e estamos facendo unha campaña para que o orgánico naquelas zonas nas que se pode non se pode empregar, non se pode tirar ao colector como se estaba facendo hasta ahora, e haberá que saber si con esta información é suficiente ou hai que facer máis esforzos pois para que a xente pouco a pouco vai acollendo mellores hábitos, porque creemos que se se fai, a xente o vai a facer mellor. Non, claro, penso que o principal sería concienciar, non? O sea, para empezar. Xa, o que pasa é que para iso tens que saber o que tens que concienciar. Se o estudio este determina que está todo ben feito, pois non hai que cambiar. Hombre, non sei. Aquí cada un, eu no meu contenedor xa vexo que non está ben feito. Claro, pois diso se trata. A maioría da xente sabe que non está ben os contenedores, porque hai de todo, non? Diso se trata. O estudio trátase para que nos diga iso. Que nos diga que é o que está mal e onde está mal. Porque ao mellor hai que incidir, o que di Mari Carmen, ao mellor hai que facer máis esforzo de sensibilización en determinados sitios, ao mellor máis urbanos ou máis alonxados. Iso ten o que decir un pouco o estudio. Por certo, é algo que se está facendo en todos os concellos. Non é unha cousa, non é un invento noso. O remolque este que compramos para poñer nas parroquias funciona xa? O remolque funciona. O remolque, o que estamos poñendo, vai ir neste Novas, non sei se vai neste, me parece que neste Novas, o calendario de como vai estar en cada punto. Eu penso que vai neste Novas, non sei se está posto neste Novas ou no seguinte Novas. Estábamos esperando tamén a isto, é dicir, o remolque este tamén ten que ver coa línea de subvención esta. É todo no mesmo paquete de subvencións. Mira, xa que estamos a final de ano, e desde o principio de ano levamos preguntando, ahora esperamos 4 meses, o homenaxe de Manuel Seco, sabemos algo? Non, ainda non sabemos nada.
estamos en ello. Non é moi inminente iso, un ano para facer unhas reunións, Dios mío. Queres contestarte? Ah, Oye, outra pregunta. A empresa encargada do alumbrado de Mantelo, eso que está, contratada por mes ou vai según lle mandan a algunha farola fundida ou como funciona eso? a ver, a empresa é un contrato, ten un contrato de servicio. Temos un contrato coa empresa esa para a reparación do... Pero cobra por mes ou cobra cada vez que lle van mandar? No, claro, cobra cada mes. Cobra, ten un importe anual... Un mantenimiento de mirar. Dividido en 12 mensualidades. Claro, porque eu viña, porque hai un mes tuve unha carta de Pedroso que levaba 7 ou 8 meses sin alumeado. No, bueno, iso, a ver, primeiro non se pode vir a un pleno que isto non é un bar, decir, a carta de Pedroso non levaba 6 ou 7 meses sin alumbrado. Sí, iso é falso. Non é falso, pero bueno, é igual. E seguimos sin alumbrado na pista que vai a Cornide, porque a empresa foi hai un mes e volveu ayer, e non sei se alguén controlado do Concello o que están facendo, porque seguimos sin alumbrado. Desde a cartera Ferreiro hasta a depuradora está sin alumbrado, xa foron 2 veces. Primeiro, infórmote de algunhas cousas que deberías saber. Primeiro, o alumeado, ese alumeado, como a outros moitos, é un dos alumeados que se vai cambiar íntegramente. Ese alumeado ten un problema entre a última casa da carretera de Pedroso e o cruce que vai para a Portela, que vai o cable polo monte e os árboles chegan á carretera. O cable vai polo medio dos árboles e o problema que hai é que está facendo contacto nos árboles, está deteriorado o cable. Aí hai que cortar a arboleda esa toda, pero o Concello non podemos entrar nun monte e empezar a cortar árboles sin autorización. Fixos o trámite desde o Concello de enviarlle a todos os propietarios unha notificación que a obrigatoriedade de guardar as distancias e cortar a arboleda que está tocando no cable. O pasa que se lles dá un plazo para que o corten os propietarios. Se non cortan os propietarios, pode facelo subsidiariamente o Concello, que é o que se vai facer, porque o problema que está tendo ese alumbrado, que non é que esteña 6 meses sin alumeado, senón que falla moi a menudo, é por ese problema, porque pasa polo medio do monte e toca uns paus no cableado. Pero non leva 6 meses sin alumeado. Aí levo, un pouco máis. Vale. Pero bueno, é igual. Vale, pero... Esa non era a pregunta. Goebbels, esa é a teoría de Goebbels. Se sabes quen era, o que decía, repite unha mentira muchas veces e se convierte en verdad. Non é certo. En relación ás incidencias que teñen que ver, xa o sabes, as incidencias se xestionan a través dunha aplicación que é o Liña Verde e unha vez comunicada a incidencia, a empresa ten que devolver e notificar a resolución de incidencia. Así que, efectivamente, hai un mecanismo de control das actuacións cando se notifica unha incidencia. Non pode ser que notifiques unha avería ou que falla un punto de luz. A empresa ten que responder porque a través desa mesma aplicación recibe información. É dicir, sí que se sigue un control, que supoño que xa o sabías. E, por outro lado, efectivamente, non se pode decir aquí iso que dis, porque sí que o podo acreditar, porque resulta que a uso todos os días e non é verdade que levemos 6 meses sin alumeado nesa pista. Averías frecuentes? Sí, pero bueno, quero decir, cada un pode elexir o tipo de comunicación que ben aprendidos estades en que el bulo funciona. Hombre, sí, a aplicación pode decir que foron ali, pero tamén pode decir que non quedaron ben as farolas. Eso non me diz nada, que este a aplicación. Recibe a notificación de que está arreglado. Si se manda o aviso, terás a aplicación para mandar os avisos. O mellor é que naide mandou aviso. Que iso tamén pasa. Primeiro, ti tes a aplicación. Pois todos os concelleiros debían ter unha aplicación. Un cargo público que veña a dicir iso, non teña a aplicación das averías, porque se ti mandas un mensaxe, contéstanche, e se é falso, ti podes comprobar, hostia, pero que me acaban de decir que o arreglaron. Tan sencillo como iso. Non vir a un pleno dicir que levamos 6 meses sin alumbrado. Veño a dicir o que hai, porque eu paso menudo por ali. Ou pasea todos os días. Vou facer unha recomendación solo. No, E de día está alumbrado, ou está apagado.
vou facer unha recomendación. Eu, a todos os cargos públicos electos, lle recomendaría que instalaran a aplicación e que para cumplir pois, coa súa vontade de servizo público, cando detecten unha incidencia a través do liña verde a comuniquen e efectivamente teñan a oportunidade de comprobar se se lle notifica como resolta ou non. Evidentemente, sin saber que hai un liña verde, como funciona e que efectivamente se dan as notificacións, un non pode vir aquí a asegurar cousas que ni siquiera se molesta en comprobar e creo que non facemos ningún favor á xente metendo información que non é certa. Máis preguntas? Eu quería facer dos preguntas. En primeiro lugar, estamos acabando o ano, como vai o tema do local? Temos local, non temos local, teremos que esperar para as próximas eleccións, hai algo decidido xa? Non? O local está listo, é dicir, agora sí que foi culpa miña que non me volvían a acordar, está listo, que faltaba o falso teito, xa está posto. Eu, desde aquí, pois, insto aos voceiros que se xunten un día, decidides como repartir aquel local. Quedades que ahora está listo, me parece que quedaban, que tiñan ali brío, tiñan nun deles material, pero xa deberon retiralo. Os Sergas, era material dos Sergas, sí, vale, xa está. Outra pregunta, última pregunta. Este ano foi ano de Castelao, empezaste o ano mandando un bando á xente para que léramos un libro e convidabasnos a ler un libro sempre en Galiza. Bueno, non deixa de ser a base do nacionalismo galego, está ben, que nos enseñes a ler. Despois, puxémoslle nome a unha rúa do noso concello tamén. Trouxemos aquí unha moción e fixemos varios actos tamén en base a Castelao. Desde o Partido Popular fixemos dúas preguntas no ano de Castelao, que foi se se podía poñer a disposición dos veciños un libro que no seu momento foi comprado con diñeiro público, con cartos dos nosos veciños, por valor superior a 2.000 euros, un libro, además, non polo valor, senón porque é bastante interesante. Díxonos que sí, e ademais, coa cabeza, sintéusenos que sí, que era unha opción boa. Chegamos a final do ano de Castelao, o libro non sabemos nada dele. Entonces queríamos saber se iso vai ser posible, se non vai ser posible. Xa foi posible. Pero vou contestar. Primeiro, decirte que o sempre en Galiza non é a base do nacionalismo galego. O nacionalismo galego bebe de moitas fontes. A primeira delas foi a teoría do nacionalismo que é de Risco. E Risco escribeu no antes xa que é o sempre en Galiza. O sempre en Galiza é un ensaio moi recomendable para ler todas as persoas. Eu recomendoche, se non liche, recomendoche lelo. O libro en cuestión que ti te refires estuvo nunha exposición mes e medio aquí no Concello, aí. E non é o sempre en Galiza. É un libro difícil de ler porque son láminas. A maioría son láminas. Entón, as láminas vense, lelas. Bueno, teñen un textiño pequeno, moitas delas teñen un textiño. Sobre todo contra os caciques e contra o caciquismo. É moito un campo que Castelao traballou moito, non? Fixéronse moitos actos polo ano Castelao e o libro ese en cuestión, que é o que máis vos preocupa, eu diríache que a parte do libro, que se o queres ver e visualizar, está aquí no Concello, veñes e o vexes, e pode ver calquera que veña ao Concello, e podes tal, ese máis outros moitos máis que hai na biblioteca pública, pero a miña recomendación é que nos preocupemos un pouco máis da figura de Castelao, non o Castelao ese que nos trata de vender a organización política a que ti perteneces, non o Castelao ese que só dibuixaba cousas, non o Castelao humanista, o Castelao que non o Castelao que nos pretende vender a Xunta nas medallas Castelao, que pensan que é un santo que estaba aí e tal. Castelao foi un dos pensadores máis importantes da historia deste país e
eu penso que é unha mágoa que un grupo como o PP descoñeza a figura de Castelao e veña aquí a un pleno preocupado por se está un libro exposto ou non. O libro estuvo exposto aí, está a disposición de que non queira ver. Pero aparte dese, hai na biblioteca a bibliografía de Castelao a que se queira. Entre eles, o Sempre en Galicia, que eu recomendo che lelo. Porque estou seguro que non liche. Unha parte, sí. Unha parte, a primeira. Que todo, claro. O resto do grupo tamén lle invito a lelo. Pero, por contestar á pregunta, teño que decir que é verdade que... E aparte clarificar as cousas, porque o libro que ti faz mención é unha edición especial que consta dun recopilatorio de láminas que teñen, pois, bueno, a ver, é un libro delicado, polo tanto non é un libro para facer préstamo, polas características do exemplar. Calquera persona que o queira consultar ou ver está a súa disposición, pero ademais de todo, houve unha exposición que facía un recopilatorio de obras literarias de Castelao e alrededor da figura de Castelao, e ese exemplar estuvo exposto ao público a disposición de todas as persoas pois que tiveron a ben visitar a exposición. Entonces, ese libro está a disposición de que non queira ver. Insisto, polo tipo de libro que é, evidentemente non se pode facer outra vez. Pero eu creo que o acaba de decir Secundino. Ese libro. E ademais, teño que decir que os veciños e veciñas que viñeron ver a exposición o puideron ver todos. E como a pregunta hasta ahora vendamos collido as cousas, o libro existe, e está aquí. E está a disposición... Non, pois non debedes de supoñer tanto. O que pasa que é verdade que se alguén lle dera importancia á figura de Castelao e tivera a ben darse unha volta por unha exposición, vería o dichoso do libro e non habería que estar preguntando outra vez máis polo libro de Castelao. Aí estivo, para que calquera persona o puidera ver. E o que o queira ver e queira coñecer esas láminas, o solicita e o ve na instalación dándolle o cuidado que merece ese recopilatorio de láminas que son moi bonitas, que teñen un contido moi interesante e moi pedagóxico, pero que evidentemente non é un exemplar pois para que se extravíe ou se estropee. Xustamente pois pola categoría de exemplar que está aquí. Eu, para complementar isto, incluso pola insinuación esa, o de decir, supoño que estará aquí, que está aquí, evidentemente. Antes deste libro, o Concello, xa xo dixen antes, ou algunha ocasión, o Concello comprou outro libro, máis caro que ese, varios libros, que eran as obras completas de Cánovas del Castillo. Iso sí que ten truco, o Concello de San Saturnino gasta os cartos nas obras de Cánovas del Castillo. Ai, non sei se están, eu nas vin. Eu nas vin. Ao mellor están en algunha librería privada por aí. Eu nas vin. O de Castelao está aquí. Está aí exposto ao público. As de Cánovas del Castillo nas vin. Non sei a secretaria se está no seu despacho, non creo. Tampouco se perde moito, que as obras de Cánovas del Castillo tampouco lle van a aportar nada á humanidade. Unha cousa, sobre todo para quen pregunta. Queredesme decir que nunca o vístedes? O libro de Castelao. Nunca vístedes o libro de Castelao. Donde se fan? Sí. A primeira vez Jesús. que estaba na biblioteca... Cada vez que vades á alcaldía o tedes diante dos No fuciños. primeiro pleno que preguntei aquí, xa hai tempo se nos contestou No. que estaba na biblioteca. E a miña contestación foi na biblioteca non, porque fun eu personalmente preguntar e non estaba. Es más, non hai ninguna edición desas características en ninguna biblioteca de Galicia. Mira, Biblioteca de aquí, vos vou a decir que as xuntas de Na biblioteca portavoces de as que acudides Eso foi la rigurosamente tedes o libro diante de vos.
está ali naquela estantería con outros obxectos que son do Concello de San Sadurniño e que están nun lugar no que están debidamente preservados e garantidos que estean ali para que no queira ver. Pero dixeche, afirmache que ningunha biblioteca hai iso. Home, eu que somos algo exclusivos, ben, pero que fóramos tan exclusivos, en que se fixera unha edición dun libro solo para o Concello de San Sadurniño, cóstame creer. Que estaba en ninguna biblioteca a disposición de naide. Me refiero, de chegaron á biblioteca, pedir o libro de grabados, non hai, é normal. Entón, ese que se fixo solo para que... Delicado que non pode estar, eso entendo. Ese é o motivo, A primeira Belén. resposta foi, debe estar na Home, biblioteca. a A primeira vez que fixe unha pregunta dese libro aquí. O cuadro- Esa foi a resposta, sí, Manolo, sí. Estará por aí nalgúnha acta de pleno. A derradeira... A resposta foi esa. Belén, o cuadro, a derradeira lección do mestre, non está por aí en todos os sitios. Estuvo no Gaiás un tempo, pero non está, claro, unha obra que non pode estar todos os días por aí. Foi exposto, está aí... Pero bueno, cando acabamos o pleno, Luís, levamos arriba a lelo e podes ver o libro e disfrutar de Castelao. Que pasa? Que o mellor convéncete baste tú, PP. De cambiar de... Eu cambiar de chaqueta non cambio nunca, sempre ando que a mesma. Máis preguntas? Levanta esa sesión. Pero bueno, ahora xa fuera de pleno, está ali o que